Pois a partir das 11 máis menos, media horiña vai comenzar aquí o ambiente, a musiquiña, aunque aínda que xa hai xente que chega, a brigada de momento. Estou vendo tamén que fai acto de entrega aquí a súa segunda casa o alcalde Blas García, que está chegando tamén. Todo o mundo abrigado porque fai frío, mellor así. Estábamos falando aquí antes de entrar en directo que mellor, porque non está chovendo, e penso que esta festa quedaría moi deslucida. As prebadaladas, e como todas prebadaladas, como o veremos hoxe a partir das 11:30 da noite na televisión, na galega, cas dúas rocíos, con galloso, con moita festa, en outras canles, pois outra xente, con bombos, en bombo, con vestidos, en vestido, pois tamén temos mestra de ceremonias, tamén temos presentadora das badaladas, das prebadaladas, en Bertaminas no Concello de Ames, e non é outra que de festa e de troula, sabe un montón, Fátima Pego. Fátima, moi boas. Moi boas, moi bo día, como estamos? Que, pois, nos moi ben, encantadísimos de facer radio aquí en directo no Concello de Ames en Bertaminas, asociados a unha festa que cada ano vai collendo máis sona, máis fama e demais, cunha mestra de ceremonias, cunha presentadora á altura como é Fátima Pego, as prebadaladas. Fátima, como estás ti? Como estás ti? Eu nerviosa, non chego a negar que tamén hai un chisco de presión, porque ao final non son exactamente de Ames, senón que son veciña, pero de Brión, pero este casi como xogar na casa, e hai a súa presión, non? Porque vai haber moitas caras coñecidas, tamén estes anos xa tivo moito éxito esta cerimonia, entón está o listón moi alto e hai que loitar porque siga aí arriba. A verdade, moi ilusionada, porque penso que vai ser unha mañá moi bonita, moi entretenida, de risas, de pasar e disfrutar e dar por poñerlle punto final por todo alto a un ano que, deixaría alegrías, deixaría un pouco de todo. Bueno, vaya niño tamén para ti, en traballo, en tele, coa orquestra, en fin, foi un traballo positivo, non? Sí, foi un ano de moito traballo, de moitos proxectos, pero ao final eso é é o que me gusta a mí tamén, non? Estar metida en todos os ensaios. Non sei, sempre me gustou probar un chisquiño de todo e a verdade é que me acompañou a fortuna, tive a sorte de poder disfrutar de moitos ámbitos e que non quede aí, que siga a cousa para adiante, sobre todo con saúde, con ilusión, que é o que move todo. Ben, antes de falar aquí xa de Bertamiras, saímos un pouco. Como ven o 2025, Fátima Pego? Porque, insisto, estás en 1000 historias, Orquestra Panorama, que supoño que en 2025 seguirás aí metida, non hai novidade, non hai titular raro ni nada, pero outra, como ven o 2025? Pois o 2025 espero que veña cargado de traballo, como decimos, ao final deso se trata, non de ir medrando, hai moitos proxectos por aí que están saindo, que están medrando, que pouco a pouco se irán desvelando, pero sobre todo eso, que sigamos traballando con moita ilusión en proxectiños que van saindo, que eu penso que é o máis ilusionante cando comeza un ano, non ter un obxectivo, decir, vou a tratar de facer isto, vou a por todas, entón un poquinho esa idea. Claro, ven a Fátima Pego, porque están escoitando, pero tamén o estamos proxectando nas redes sociais, en Facebook Live, en YouTube. Home, fai frío, pero vai a brigada por algo, porque esto do vestido tense que guardar o segredo ata o último minuto. Isto é así, non? Hai sorpresas sempre. Xa vos adianto, tampouco nos vamos a poñer exquisitos, non é o de outras presentadoras que, porque a temperatura tampouco permite, hai que coidar a gorxa. Tamén é verdade. Entón, a profesión vai aquí. Efectivamente, vivimos moito da gorxa, Entón hai que coidarse, pero sí, hai que, non vamos a negalo, hai un gradiño e medio fora, entón hai que vir abrigados, pero tamén hai sorpresa, claro que sí. Vale, bueno, unha cita inclusiva, va a haber mochilas vibratorias para que a xente viva dunha forma moi especial, máis intensa estas prebadaladas, e tamén vai haber actuacións de cativas que gañaron con concurso Canta con Ames, que eu que falei con Fátima Pego un montón, os seus inicios, que teñen que ver vinculados pois esas primeiras oportunidades e sinerxias e concursos e actividades que se fan para ir collendo soltura, para ir soltándose, para chegar, pois mira, unha das orquestras referentes. Que importantes son estes concursos? O Baila con Ames, o Canta con Ames e outros moitos, verdade? Eu penso que son todos, son a semente, porque son esas primeiras oportunidades que che tenden a man cando ninguén te coñece, cando ninguén sabe que faz, de onde ves, entón esa primeira mostra de confianza é fundamental para que ti te mostres, para que ti non teñas medo a continuar ca tua ilusión, porque ao final este tipo de profesións como neste caso a miña, por exemplo, que ven froito depois dunha paixón, de algo casi innato que medra contigo, é moi difícil
convertelo na túa profesión se alguén non che dá esa primeira man. Entón, estes concursos, pois, polos concellos, pois, ao final son ese primeiro chanzo para o día de mañá, pois, decidas tomalo como a túa profesión. E se non é así, pois tamén é unha experiencia fantástica que vas a gozar segurísimo, porque esta xente que hoxe vai a cantar aquí, estou segurísima que a súa paixón é eso, é coller o micrófono, que a xente as vexa e poder amosar o que levan dentro. Moitas son autodidactas, primeiras oportunidades que saen do círculo máis cercano, de cantar na casa, na habitación. Pídate consello, falan contigo todas estas promesas sí, tomante, é referente, Fátima. Bueno, moitas grazas. A verdade é que nunca o penso así, pero bueno, xa ainda que só sello polos anos que levo dando vara. Polos anos, porque evidentemente... A verdade é que non tanto como a mellor podería ser, é dicir, eu sí que tiven moitos referentes en aqueles tempos, estamos falando de fai moitos anos, non vamos a dicir exactamente cantos. Non digas anos, di referentes que así asociamos os anos. Pois mira, Diana Cea, por exemplo, que foi unha cantante mítica das orquestras, e moitas máis que naqueles tempos, como non había redes sociais, era moito máis complicado acceder a esas persoas. Entón, eu non tive a oportunidade de preguntarlle como podo facer para isto? Que fixeches? Hoxe sí hai esa oportunidade. Entón eu convido a toda a xente que teña esa ilusión, que a mellor queira ser cantante dunha orquestra ou queira ser cantante pois noutro ámbito, que se anima a preguntarnos, porque ao final hai moitos conselliños que parecen obviedades, pero que sí, pois mira, tira por aquí, estuda, dá clases de canto, clases de solfeo, es decir, que pidan eses consellos porque son moi importantes. Cantas actuacións tivo a Panorama en 2024, Fátima? Pois perdín a conta, pero unhas 160 en 8 meses. En 8 meses? Sí, é un sprint bo, Canto formades parte da orquestra? Pois... Que vai, que ven, o que monta, o que ve, o que quita, o do cable, os que saídes a Estea... En Estea son 22 artistas. Logo hai pois unhas 12 persoas de montaxe, parte técnica, e despois hai como 5 técnicos ou 6, bueno, somos unha... Os conductores, os que vai, os que ven... Sí, somos unha presiña xa xeitosa, Sí. O mundo orquestra en Galicia, outras comunidades penso que saben se queren sumar, pero Galicia é festa, é romaría, calqueira aldea de Galicia pensa nunha orquestra, isto é algo noso. Sí, vai no noso ADN, eso sin dúbida. Isto é Galicia ADN total. Sí, e tamén se digo que estamos exportando, O sea, é dicir, están no resto de España e agora mesmo unha febre polas orquestras que xa ahora se deron conta do que hai aquí. Dixeron, pero que é isto? Porque non eles tiñan asociado o concepto orquestra a, pois eso, as orquestras que a mellor fai 30 ou 40 anos, con todo a grima, con todo o respeto, por favor, pero a unha orquestra máis clásica. Non cabía ni camións, era o propio escenario dos propios povos. Exacto, subíamos músicos cos seus instrumentos e facíamos ali o seu tempiño de festa, pero unha cousiña, pois máis música propiamente dita. Agora mesmo atópanse con este mastodonte. Sí. Mira, é complicado o mundo orquestra en Canarias, nos estivemos vivindo en Canarias, 10 anos, quixemos levar, pero sobre todo estas orquestas, a montaxe, o traslado, é moi complicado. Eu colguei un vídeo, colguei varios da actuación da Panorama recentemente na Praza do Obradoiro, e os canarios quedaron alucinados. En Fuerteventura, pero desexando ver. Por lo tanto, que queda moito por mostrar, moito por sair. Sí, efectivamente, o que te estou dicindo. No resto de España, agora mesmo, cando xa coñecen este tipo de formatos e xa se demanda e xa é alucinante como xente pois da outra punta da península te recoñece, te chama polo teu nombre, entón é unha cousa que dis ti, guau, exportamos algo, xa podemos sentirnos orgullosos de que é algo propio que temos aquí, que moitas veces pois non valoramos demasiado, ou sí, non o sei, pero que deberíamos sentirnos orgullosos e orgullosas. E a tele? Engancha tamén, non? A tele engancha tamén, ao final eu que sei. Engancha máis a radio, Fátima, non probes, non sei se... Non vou a probar moito logo, non probes. Xa non teño tempo. Por eso, engancha máis a radio que a tele. Pero a tele tamén, é certo que sí. Sí, mira, eu penso que todas as profesións que teñen o seu componente, tanto artístico como comunicativo, me enganchan, porque tamén provei a dobraxe e me encanta, provei un pouco de interpretación e tamén me gusta, entón ao final non sei se aprendí de todo maestriña de nada ou, pois mira, disfruto o que veña. Polifacética, o que se soe dicir. Pois non o sei, pero a verdade é que a tele sí que engancha e, bueno, sempre que poidas facer feliz a alguén ao outro lado da pantalla, eu estarei aí.
Pois Fátima Pego, que vou deixar que te concentres agora xa, porque é a mestra de ceremonias, é a presentadora, gran presentadora que ten as prebadaladas aquí en Ames, en Bertamirás, vai chegando cada vez máis xente, unha alfombra maravillosa made in Ponte Areas, que a temos aquí lucindo, que pon Feliz 2025 Concello de Ames, feita maravillosamente. Depois sacaremos fotos para as nosas redes sociais. Fátima Pego, graciñas, feliz ano, que vaya moi ben e que coincidiremos pronto seguramente. Moitísimas grazas e feliz ano a todos e a todas. Igualmente, Fátima Pego con nos aquí neste programa especial en directo.